Ventana de Galicia, especial Día das Escritoras. Os campos con valos duramente traballados, as vellas pedras que erguen cruces na revolta do camiño. Arrancamos da mellor maneira posible, Melania Cruz, que interpretaba un texto de María Casares. Temos que seguir impulsando as liñas de produción en galego, temos que seguir impulsando tamén a internacionalización. Para nós é un reto enorme, non poder traballar do lado delas. Creo que agora mesmo están dando, eu creo que as mellores alegrías á cultura galega son prácticamente todas mulleres e no ámbito da literatura, no ámbito da poesía, non? E a ser ti, unha vez máis, a que me abrigue como algo da obra que foi túa e segue a ser túa.